O Executivo rianxeiro segue a dar pasos importantes de cara á mellora da calidade do ensino que se ofrece no municipio. Neste sentido, o alcalde Adolfo Muiños anunciou o inicio das obras para a instalación do comedor escolar no Colexio Brea Segade de Taragoña, que podería entrar xa en funcionamento en setembro, unha vez que se aprobou a xornada única. A actuación ascende a uns 15.000 euros, que serán aportados con fondos propios. Eu creo que é unha maneira de competir en igualdade de condicións co resto dos colexios, ofrecer esta importante actuación no que é este servizo moi importante para os pais, nun colexio como é o Brea Segade de Taragoña, que ademais vai disfrutar por primeira vez de xornada continua. Este mesmo curso, a instancias da dirección e da propia AMPA, que conseguiu o aval necesario de todas as familias. O Concello desenvolverá tamén de xeito inminente diversas obras de mellora no Colexio Ana María Diéguez de Asados, entre elas o peche da celosía do patio cuberto do centro e a instalación dunha marquesina. Este ano, e grazas a unha subvención da Xunta de Galicia do 65-70%, vai instalarse unha celosía e un peche, realizarase o peche completo ao 100% do que é o recinto de patio cuberto do Colexio de Asados, que fai ás veces tamén de pabillón polideportivo da parroquia e onde tamén se practican diferentes deportes. Entón é un investimento importante que rolda os 35-40.000 euros e se vai proceder a ese peche. Xunto a el tamén unha pequena marquesina no patio interior que axudará a que os nenos que cheguen antes estean a cuberto en días de inclemencia cando aínda non abre este pabellón que acabo de mencionar. O rexedor informou tamén do estado das obras de mellora levadas a cabo na totalidade das escolas unitarias repartidas por todo o Concello e que están integradas no CRA. Segundo el, como se pensaba, estarán rematadas para o inicio do vindeiro curso. A que faltaba como escola, que é a Escola Unitaria da Capela, están xa dando os últimos retoques á actuación, e neste momento xa están os andamios no que é a sede do CRA, para que comece tamén a súa funcionar, pero que son os centros de ensino dos escolares, estarán xa plenamente en rendimento coas novas instalacións xa neste curso. Foi feito grazas a un crédito que o propio Concello están financiados ao 100% polo Concello de Rianxo, crédito que, por a súa parte, pensamos devolver xa neste mesmo ano sin agardar xa outro a que entre en vigor o que é o propio crédito, quer dicir que vamos poder pagar xa neste mesmo ano todas as actuacións e devolver o crédito que solicitamos hai un ano para realizalas.